Os concellos galegos endurecen as medidas contra o tabaco nas praias. En Vigo multarán con ata 750 euros os que tiren cabichas na area. E medra a rede de praias en fume. Este ano súmase, por exemplo, a de Patos en Nigrán. É unha das praias máis emblemáticas do concello de Nigrán e este verán Patos será un areal sen fume. A mí pareceme señal. Canto menos fume e menos porquería na area, mellor. Bueno, pues ¿qué le vamos a hacer? Yo soy fumadora, ¿eh? Aquí non haberá sancións, pero sí un intento de concienciar os usuarios dos beneficios físicos e medioambientais que supón deixar o tabaco a un lado. Estar en tu toalla tranquilamente, aunque estés al aire libre, el humo vuela y la verdad molesta bastante. O Concello de Vigo tamén terá este verán areais sen fume. Nele recomendarase non fumar e prohibirase tirar cabichas na area ou na auga. Axudará a ter as praias máis limpas, non? Botalas na praia suporá unha multa de 750 euros. Xente que fuma, se estás guardando a distancia e ti levas as cabichas para casa, non ten problema ningún. A xente non é consciente de coller as cabichas e de galas na praia. E despois, claro, hai que, por lo menos, estar separado da xente para o que quere botar fumo que bote. De feito, as praias viguesas que se declaren libres de fume disporán dun espazo concreto para que os cidadáns poidan fumar, afastado da area, sinalizado e con cinceiros. O ano pasado, 162 areais de 66 concellos formaron parte da Rede Galega de Praias sen Fume.